bo día. Hoxe a xornalistas do Muriel atopámonos cunha muller que leva sen medo o galego por bandeira. Moitos xa a coñeceredes porque é un rostro coñecido nas diferentes redes sociais. Ela é Sara Seco. Bueno, se estás preparada, comezamos. Cando que irades. Como non pode ser de outro xeito, contanos, como empezaches nisto das plataformas digitais? Pois, nisto repítome un pouco, pero que sempre o preguntan e sempre é o mesmo. No 2021, polo verán, máis ou menos, a Xunta denunciou a TikTok, porque non lles deixaban poñer un anuncio en galego. Cando te ves para poñer un anuncio en TikTok, é unha plataforma aparte para facer anuncios, para que che saia aí, mentras estás vendo os vídeos, que por o medio che saia algunha publicidade. Pois TikTok non lle deixou poñer a Xunta porque dicía que era unha lingua que non era apta para a plataforma, porque o anuncio estaba en galego. Creo que era do Xacobeo. Entón naceu o movimento TikTok en galego. Eu quería sumar algo a ese movimento, pero algo que me gustara facer e que non fora unha atrapallada. A min gustábame ver vídeos de blog, de contido de estilo de vida e todo iso. Había xente galega que facía iso, pero non o facía en galego. Entón dixen, pois vou non facer, porque non o está facendo ninguén. Entón, o 2 de setembro comecei, subín o primeiro vídeo, tiña 3 seguidoras, que era a miña prima, que era da vosa idade, máis ou menos, que tiña 13 anos, ora xa ten máis, pero tiña 13-14 anos, e 2 amigas. Eses eran os meus seguidores. Subín o vídeo, fun para a cama, ese día titulei no un día comigo. Levanteime e tiña 3.000 reproduccións, que para mí naquele momento era unha pasada. E o terceiro ou cuarto vídeo, creo que foi o terceiro que fixen, o cuarto, que foi o domingo ese, xa me chegou a 10.000 reproduccións. Entón, así, ata agora. A maneira de comezar cada un dos teus vídeos é característica dun diario. Era esa a túa intención? Si, eu quería facer un blog, creei como un estilo, que foi xa o que seguín en todos os vídeos. Si, era a miña idea facer un contido blog e que fose sempre igual porque era identificativo para... Como decides que contido subir ás redes? Agora con moita máis cabeza que antes, porque claro, eu subío sen conciencia ninguna de que me estaba vendo nin nada. Entón baste atopando con experiencias que xa sabes que tens que ter cuidado. Por sorte nunca me dou por gravar nin no portal da miña casa, nin nada así. Pero hai xente que non está ben, xa vos lo digo. Hai que ter cuidado co que subes. E ademais moita xente pensa que eu por facer blog poño toda a miña vida exactamente. Non poño mentiras, porque iso é a miña realidade. Pero evidentemente non poño todo o que quero omitir. Omito, igual non vai no orde, sabes? Porque ao mellor eu comezo co look que levo dicindo, pero iso igual o gravei a mediodía. Non é mentira, porque é o que puxen ese día, pero non é exactamente... Moita xente pensa que sabe todo exactamente o que fago todo o día, non. Sabe moito, pero non sabe. Eso, con cuidado. Tendo en conta a privacidade miña e dos que me rodean. Sobre todo dos que me rodean, porque eu xa me expoño cousa miña, non? Pero os que me rodean hai veces que son daños colaterales. Nos teus vídeos resultas moi natural. Non sei se fas un guión, se vas... Non fago guión ningún. Os únicos vídeos que fago guión é, por exemplo, nos que son unha publicidade, pero unha campaña, por exemplo, os que estou facendo coa Deputación da Coruña. Ese sí que levan un guión, é unha revisión, por exemplo, ca editora, que son con Xerais, que revisan, tal, pero os meus blogs non teñen guión ningún, o que me vai ocorrendo. Eu fago todos os clips, segundo gravo, xa sei, xa penso máis ou menos o que podo decir, e despois á noite, cando dobro todo xunto, e subo. A dobraxe é como 5 minutos antes de subilo. Ser un rostro coñecido de seguro que ten as súas cousas boas, pero tamén algunhas malas. Podes nos dicir cales virían sendo estes pros e estes contras? Pois mira, pros, que a xente é moi cariñosa comigo, porque claro, iso, pensan que me coñecen, o meu contido é como de proximidade, entón a xente polo normal, o 80% das veces é super cariñosa, moi respetuosa,
Eso é un pro. Outro pro, pois que a min agasallan moitísimas cousas. Mira, ainda xusto antes me acaba de chegar o disco de Mondra. Eso, vamos, é un pro. Despois, cando vas a... Pois fixo a semana pasada, o sábado estaba nun balneario tal que nos trataron, o sea, eso claro que é un pro, porque vas a un hotel e tratante estupendamente, bueno, é todo atencións. Os contras, que vos digo, que non todo o mundo é bo e a xente non está nas súas facultades moitas veces. Entón, pois que te graven e te saquen fotos sen permiso. Además ti sábelo, porque te das conta de que te están grabando e, sabes, é moi incómodo que te saquen, que te fagan fotos, unha persoa que non está moi ben, que está un pouco obsesionada comigo. Entón, claro, son cousas que aí tes os contras, non? Os contras que ao mellor teño que facer un vídeo que é unha publicidade e igual non teño ganas e teño que facelo. Que crees que ten ou que tes ti para que a xente se enganche á túa canle, que recordamos que ten 4.000 seguidores? 14.000. 14.000, perdón. Non me quites. Que creo que teño eu? Non o sei. Non che podo dicir o que teño. Eu sei o que me din, pois iso, que teño naturalidade, que lles ofrezo proximidade, que, vale, é un contido fácil de consumo superficial. Estamos de acordo, eu tamén buscaba iso, porque non había nada así. Era algo para ver e non pensar moito. Pero, bueno, eu sempre lle meto o meu toque, non? Un pouco ácido e reivindicativo. Xa non sei que me preguntaches. Perdón. Que crees que tes ti ou que ten o teu contido para que a xente se enganche? Iso, non sei máis que lles poida parecer natural e próxima. É o único que podo decir, ou que a miña voz lle guste, ou sabes? Pero non sei o que ten, a verdade. Agora falemos un pouco do apartado técnico. Como aprendiches a crear os teus vídeos? Pois a base de proba e erro, porque non tiña moita idea. Eu gravo todo co móvil, todo, as campañas tamén. Pois vou invertindo, non? Agora xusto acabo de mercar un estabilizador para o móvil, que iso permíteche pois, facer isto e que o vídeo quede así. Teño un par de micros e teño un micro que tamén co que dobro o vídeo. Aprender probando co programa, teño un programa, o programa que uso é o programa gratuito, o CapCut, que usa todo o mundo. Probando, e cando quero facer algo investigando moito, por exemplo, cando quixen facer o tren medieval, xin, como fago eu para quitarmo de atrás, entón investigando co programa, facendo probas, con interese e curiosidade, supoño, porque non teño programas de pago, nin nada, colocando, home, evidentemente, pois busco o plano no que sala mellor, non? Son humana, se va solo así, non o vou facer, pois poño o móvil onde penso que enfoque mellor, pero a maioría das veces nin o trípode uso. Ahora, por exemplo, teño o trípode posto, pero eu cando vou por aí e me gravo tal, apoio o móvil pola rúa, gravome e xa está. Bueno, agora a pregunta do millón, que de seguro che fixaron moitas veces. Por que creas contido en galego e non en castelán? E crees que o facelo en galego limita o alcance dos teus posts? Por que o fago en galego? Pois porque que eu non falo castelán, nin penso en castelán, nin vivo en castelán. Evidentemente é un idioma que sei, é un idioma tamén nativo, porque desde que naces estás en contacto con el, pero é que non é o meu idioma de expresión. Como iba a facer en castelán? É que sería artificial. Eso que te dicías, que é o que lle gusta? Eu creo que a xente non lle gustaría. De feito, eu creo que o que me fixo destacar, ou como lle queiras chamar, é que eu facía en galego. Eu facía un tipo de consumo, un tipo de contido que non había en galego. Non había ninguén facendo... Si que había de beleza, pois, por exemplo, como pode ser Iris, ese contido, non? De maquillaxe e tal,
Pero básico iso, este serum, este non sei que, esta saia, non o había en galego, non o facía ninguén. Se o fixera en castelán teríamos alcancen? Eu creo que non. Sinceramente, quero dicir, é que ainda tuve un rollo destes o outro día. No vídeo do balneario, que funcionou moi ben, pois foi unha a dicirme que se o fixera, bueno, unha, máis, pero bueno, a unha contestelle, que se o fixese en castelán, le hicieras en castellano, tal, llegarías a máis gente. A máis xente de que? Os 46 millóns de persoas que viven no Estado español, a non ser que teñan problemas, poden entender galego, poden entendero 70% do que digo. Eu teño moitísima xente que me sigue de Andalucía, de Asturias, de Cataluña, de Euskadi, de Soria ou de Ciudad Real, puxo outro día unha chica, entenden. Teño un chico ruso, e o ruso entende. A ver, é unha lingua romance, non é tan difícil. Despois, os 30 millóns de persoas da lusofonía, enténdenme. Chegar a máis xente. É que eu xa estou, quero dicir, mándame cousas a Armani Beauty. Se a Armani Beauty lle vale o galego, non lle vale a tía esta que me comenta hazlo en castellano. Queres de baños de molgas, tía, sabes? Vamos a ver. Toda razón. Como defensora do galego que és, cal é a túa visión da nosa lingua? Crees que estamos deixando morrer? Eu creo que non, a verdade. Cada vez hai máis xente que fai cousas moi diversas e que as fai en galego. Eu creo que musicalmente é o mellor, mira, falando do de Mondra, musicalmente é o mellor momento da música en galego. Están as Tanxueiras, están as Fillas, está Mondra, está Hidden, está... É que tes de todo boísimo e telo en galego. No mundo das redes hai bastante, non somos 60.000, pero hai bastante xente creando contido e que está tendo certo éxito e repercusión. Despois, parece ser, cando ves estudos, pois do IGE, do Instituto de Estadística, que os pais teñen máis conciencia en falarlle galego aos fillos. Igual, entre eles non falan galego, pero o neno ou a nena fan un esforzo. Entón, eu creo que non. Evidentemente, pois fai falta apoio das institucións. Haino neste momento, non. Pero a xente sí que ten bastante conciencia, eu creo. Algúnha recomendación de xente que, según a túa opinión, deberíamos seguir? Sí, mira, tedes que seguir a Malva. Vaime vir buscar agora. Arroba todo mal. Tedes que seguir a Leti da Taberna. Tedes que seguir a Rodri Míguez, que fai un contido boísimo de música. Tedes que seguir a José, que é un rapaz de Lugo, que arroba Josan, que eu sempre que vou aos institutos a, bueno, contar un pouco do TikTok e tal, cando me levan, e poño a José e sempre se parten. José fai así contido de humor, moi gracioso. A ver, que máis? Que non me quero esquecer de ninguén. Tedes que seguir a Paula Jorge, a Iris, non sei, seguro que me estou esquecendo alguén, pero perdón. Pois tomamos nota. Ti, ademais de crear contido nas redes, adicaste a algunha outra cousa? Sí, eu teño o meu traballo, que é o meu traballo, eu traballo na Mesa pola Normalización Lingüística, eu estudiei Ciencia Política e Administración Pública, completamente distinto a crear contido, e pois eu fui a facer as prácticas e ali quedei e estou traballando, e iso. Tamén traballo en lingua, nese sentido. Como acaba sendo xestora de proxectos da Mesa pola Normalización Lingüística e que implica isto? Como acabo sendo? Pois iso, eu fun de prácticas da facultade, no último ano tes que facer prácticas e traballo de fin de grado. Eu fun de prácticas aí e devino de facer ben porque me quedei traballando. Que implica iso? Pois porque como facemos cousas moi diversas,
estuvimos traballar con proxectos, e agora estou levando a liña do galego, que é o proxecto de asesoramento lingüístico e legal da Mesa. Entón, cando tes un problema, recurres a nós, un problema de discriminación de dereitos lingüísticos. Bueno, pois eu busco na legislación e creo a queixa e envíoa. Tanto se a empresa, máis mando así copia pois á valedora do pobo, ao secretario xeral de Política Lingüística, e se hai que ir polo legal, pois tamén. Podernos contar que éxitos acadou isto da liña do galego? Pois, a ver, desde, por exemplo, na Axencia Tributaria e na, como se chama os coches, a DGT, que documentación que non estaba disponible en galego, que agora estea, pois formularios e tal, restituir señais que teñen os topónimos deturpados, por exemplo, no vosso caso, se houbera algún rianjo, pois restituílo. Claro, de memoria, pois que con Inditex, que ao principio foron incorporando moi pouco a pouco, pero bueno, a base de enviarle queixas e tal, Inditex reuniuse coa Mesa e agora reciben parabéns, e que eu creo que é os que máis parabéns reciben, porque teñen todo, teñen o ben, eso é un caso que pasou de queixa, parabéns. Máis éxitos, claro, debería, de memoria non sei, porque cada informe hai uns, documentación dos Sergas, de non poder dar en galego que cha deran, que máis? Non, de memoria non vos sei dicir máis, pero son pequenos éxitos que colectivamente son bastante. Volvendo de novo ao teu contido, xa mencionaches que fixastes varias colaboracións coa Deputación. Poderías contarnos un pouco máis sobre isto? Da Deputación, pois esta é unha campaña que estou facendo, aínda non rematou, sobre o libro negro da lingua galega, que é o libro de Carlos Callón, con Xerais e a Deputación da Coruña. Entón eu fago uns vídeos breves sobre historias que saian no libro que sexan da provincia da Coruña, porque é como leva a Deputación da Coruña. E iso fixemos, bueno, primeiro era así un pouco xeral, que foi falando da chegada do galego ao Congreso, que agora se pode utilizar o galego no Congreso e no Senado, comparando con que xusto aquí en Santiago, no Pazo de Fonseca, se pedía, non, usar o galego tal, e tumbárono as Cortes Españolas. O segundo foi, a ver, é unha historia dura, porque é a historia de Paco Rodríguez, que é un profe que non exiliaron, senón que, como se chama, desterraron por dar a clase en galego, estuvo fora en Cádiz bastante tempo, iso que xa morrera Franco, por ainda ali quedou. Entón, iso son pequenas historias. Tamén intento adaptalas á actualidade, pois cando vin unha que me servía po tren medieval aí fun de cabeza. Agora vou facer unha así de contido de Samaín, que vou gravar o luns, luns ou martes, subirei ao festivo. E así, esa é un pouco a colaboración esa, pero bueno, gañei o certame do proxectos culturais do Reino de Galiza, entón tamén vou seguir colaborando coa Deputación. Bueno, pois polo que vemos non paras quieta. Tes un proxecto aparte deste que nos mencionaches do Samaín, algo que nos poidas contar? Pois así próximas para a semana teño un centro de beleza de Santiago que me convidou a ir facer uns tratamentos. Unha cousa moi guai, que me convidaron a un obradoiro de cerámica, iso estou desexando ir. E así o máis próximo é iso, creo, a non ser que me saia algo máis. Bueno, unha marca de camisetas galegas que xusto me escribeu antes de falar con vos tamén para enviarme unha e que faga algo. É o que vai xurdindo. Bueno, dende a túa experiencia como influencer, tiktoker, persoa de redes, que consellos lle darías á rapazada que emprega pois estas redes sociais?
que non teñan vergoña, que fagan o que queiran facerse, que se, porque hai moita xente que di quero facer isto, pero dame vergoña. Que che dé a vergoña porque vayan ver. Se eu non o supiera porque me dera vergoña, mira, todo o que me estaría perdendo. E despois iso, ter cuidado, non gravar a casa, non que se identifique de onde vives, porque vale, poden saber que vives en Rianxo, pero non teñen por que saber en que rúa, non? Non deixar nunca de formarse, eu creo, porque tes que estar, o sea, formarte, aparte de darche habilidades comunicativas, tamén che dá pois para que non te estafen, porque quero decir, isto tes que enfrentar a ler contratos, negociar cousas, saber que teño, facer as facturas, e todo iso, non? Vale, que podes ter axuda de xestorías, pero tamén tens que ter un pouco de coñecementos. Nunca deixar de estudar nin de formarse, iso pareceme fundamental, porque iso tes que investigar moito co programa de edición, poñerte a investigar tal, pois igual ti tes certas habilidades que podeches ou coñecementos que podeches adquirir cos estudos que podes aplicar a iso, dá igual o que, como se queres formarte ao máximo para ser pasteleira, pero formarte, eu creo que iso é clave. Que unha cousa non quita a outra. Mirade Rivers, esta chica, sigue estudando, está facendo 2 carreiras e triunfando nas redes igualmente. Pois antes de rematar, queríamos comentarche que temos unha sección que é Rula Música, onde cada persoa convidada pois nos recomenda grupos, música en galego. Poderías nos recomendar ti algo? Pois creo que ven a man que vos recomende Mondra o seu disco Ardén. Por exemplo, a canción que vos podo recomendar, vale, que me gusta Trópole, gústame Puñeta, que é con Fillas de Casandra, a do Saco de Pulgas, a de Ruando, que é con Aida de Tanxugueiras. Pois eu recomendo vos escoitar a Mondra, porque seguro que as fillas e todo o resto xa vos la recomendaron. Pois perfecto, tomamos nota. Logo xa non xe roubamos máis tempo, que seguro estás pendente de subir algo ás redes. Grazas por colaborar con nós e sobre todo por defender a nosa lingua e cultura. Grazas a vos. E a todas as persoas que che esta entrevista, non perdades de vista esta muller que ainda lle queda moito por dicir. E como diría Sara Seco, despido ata mañá. Chao.